pasar de acá para lá, é todo baixo terra. E esta é a zona que está pegada ao aparcamento exterior, onde están arriba os coches aparcados. Vale, aquí temos o que é a línea de embotellado, onde embotellamos 2000 botellas hora e etiquetamos. A botella acaba terminada completamente así. Este caso é un godello 100%, xa que o que podemos vender é o produto na denominación de orixe, leva a nosa propia marca, Roandi. Roandi ven do significado da primeira sílaba dos tres netos, Rogelio, Ángel e Diego, e de Rogelio e Divina. Vale? Divina e Nelson. Claro, e bueno, somos a primeira bodega tamén e a única en Valdeorras que elaboramos viños espumosos, vale? Elaboramos viño blanco, tinto e rosado, os tres. Elaboramos espumosos. Non sei se alguén os quere coller, para ver a etiqueta, calquer cousa, pode, sin problema ningún. Nos temos arriba tamén. Claro. Isto é moi bom. Hai alguna bodega máis que faga espuma? Non, dentro da denominación de orixe, solo nós. E este ano, por primeira vez, aparecerá o rosado Xamparado baixo a denominación de orixe. Más, moito máis, que non hombre. estaba. Estamos bebendo cava aí. Os da prensa, poñede que hai que beber espumosos galegos. Eu xa o digo, pero se o di a prensa, como que... Que non digades que o dixenero, non pasa nada. Estamos pagando aos cataláns, eu que dixo que dixenero encima da mesa por unha mala. O sea, hai moitos Hombre, vamos espumosos comparar. galegos moi bons.